Un veciño de Pontevedra detido por agredir cunha barra de ferro a súa exparella, unha muller embarazada. A agresión produciuse na madrugada do domingo e está a ser investigada como un delicto de violencia machista. Que tal? Moi boa noite. Os feitos aconteceron no domicilio da vítima na Rúa Nova de Arriba. O presunto agresor acudiu á casa ao redor das 7:20 da madrugada coa excusa de recoller unha serie de pertenzas. Cando chegou á vivenda, timbrou de maneira insistente e a muller decidiu abrirlle a porta para que non seguira molestando os veciños. O home colleu entón unha barra de ferro e golpeou a vítima na cabeza e na man dereita. A policía local localizou o presunto agresor cando este se dirixía ao seu domicilio. Tras serlle solicitada a documentación, el intentou darse a fuga, pero foi detido a poucos metros. A vítima asegurou que non era a primeira vez que recibía golpes e ameazas por parte da súa exparella. Seguimos en Pontevedra e seguimos falando de sucesos. 3 mulleres acaban en urxencias tras unha agresión nun probador de Zara. Os feitos aconteceron o sábado ao redor das 8 da tarde nesta tenda de Pontevedra. Segundo informaron as testemuñas, todo comezou cando unha muller de 30 anos ia entrar no probador con máis prendas das permitidas. Cando a dependenta lle informou de que debía deixar 2 pezas, a muller reaccionou tirándollas á cara. Un feito que foi reprendido por 2 clientas que estaban na cola. Ao facelo, a muller respondeu empuxando e dándolle unha labazada na cara a unha delas e golpeando a outra. O incidente rematou coas 3 mulleres trasladadas a urxencias e polo menos cunha denuncia por agresión na comisaría. A Garda Civil detivo un veciño da Pobra do Caramiñal por un delito de tráfico de drogas e outro de receptación de obxectos roubados. Foi no marco da denominada Operación Lemafar. Con esta detención dase por desartellado un punto de venda de drogas na localidade. A persoa prendida, que se lle acusa dun delito de tráfico de drogas e outro de receptación de obxectos roubados, é un veciño da localidade de 47 anos. A Garda Civil xa lle seguía a pista dende hai tempo, pero foi esta pasada fin de semana cando se produciu a súa detención, despois de que os axentes realizaran un rexistro no seu domicilio. Nel incautáronlle unhas 50 doses de cocaína, 6 de heroína, 1,31 gramos de marihuana, así como tamén diversos obxectos para a manipulación da droga, 2 teléfonos móviles e uns 170 euros en metálico. A Garda Civil tamén lle requisou varias armas prohibidas, coitelos lanzadores, un machete e unha réplica dunha pistola Beretta 92 de fogueo. Durante o rexistro tamén se puido recuperar unha habitación completa que fora sustraída dun domicilio e un televisor de 32 pulgadas. Con esta detención, a Garda Civil dá por desartellado un importante punto de venda e distribución de droga na vila. O prendido xa foi posto a disposición do xulgado de instrucción número 1 de Ribeira. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia vende condenar o Servizo Galego de Saúde a indemnizar con 70.000 euros unha familia de Porto do Son por mala praxe no parto. Segundo recolle a sentenza, no parto que se produciu a finais de 2015 no Hospital da Barbanza non estivo presente o xinecólogo e a muller foi atendida únicamente pola matrona, a pesares das complicacións xurdidas durante o mesmo. O fallo non é firme e pode ser recorrido ante o Tribunal Supremo. Estabilidade nos datos do coronavirus. Por terceiro día consecutivo, a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés presenta 29 casos. Dende o inicio do plan de continxencia nesta zona superaron a COVID-19 un total de 893 persoas. No lado negativo foron 16 os pacientes que perderon a vida polo coronavirus. Para calquera dúbida ou emerxencia sobre a pandemia poden chamar ao 900 400 116. Para casos graves está operativo o 061. Por cuarto día consecutivo dende o pasado venres, o contador de pacientes hospitalizados por COVID-19 na área sanitaria Santiago Barbanza segue a 0. Segundo informaron fontes da Consellería de Sanidade, o número de pacientes curados sitúase nas 1.739 persoas e o número de probas realizadas ronda xa as 28.000. En canto ao rebrote da Barbanza, a día de hoxe continúan activos 7 dos 9 contaxiados que había nun principio. Todos continúan illados e controlados nos seus domicilios. Ningún deles precisou, ademais, hospitalización.
As discotecas e os pubs de Pontevedra prepáranse de cara á súa reapertura. A partir deste mércores, todos os locais de ocio nocturno de Galicia poderán abrir as súas portas, pero con estritas medidas de seguridade. O aforo estará limitado e todos os clientes deberán usar as máscaras. A música volverá a soar este mércores en todos os locais de ocio nocturno de Galicia. Os pubs e as discotecas reabren as súas portas tras máis de 3 meses pechados, pero fan cun protocolo moi estricto. O aforo permitido será de 2/3 e no seu interior será obrigatorio usar máscara. En mis locales voy a poner unas separaciones con unas catenarias, con unas cintas, ¿sabes? Delimitando el acceso a los baños, el acceso a la terraza y el acceso a la pista, por ejemplo. Y la entrada igualmente. Vamos a separar la entrada de la gente que entre por un lado, separado con cintas, o la salida, ¿sabes? Vamos a delimitar en zonas donde hay muchas aglomeraciones, vamos a delimitar el acceso, ¿sabes? Para que no haya aglomeración. La zona de los baños igual, va a haber una persona abajo y va a dar el paso de una persona por un hombre y una mujer, en este caso, por una persona, un aforo para cada baño. Todos os que queiran volver a desfrutar do ocio nocturno deberán facelo con responsabilidade e todos os clientes terán que facilitar o seu número de teléfono por se hai algún rebrote. En principio parece ser que no es obligatorio, que es si un cliente no quiere dar el número de teléfono ni su nombre, pues estoy pensando si dejarle entrar o no, porque es un beneficio para todos, ¿sabes? Si una persona puede llegar a tener un contagio y puede perjudicarnos a todos, a los clientes, a los empleados, tendría que dar el teléfono y el nombre para tener un control y un registro. A mí eso no me parece mal, ni me parece que sea una medida tan difícil de asumir, ¿sabes? Porque al final es un bien para todos, ¿no? Porque tenemos un control de la gente Pero también me gustaría decir que también habría que hacerlo en todos los demás sectores y demás establecimientos, porque yo voy a un supermercado y no me piden tampoco el teléfono ni el nombre. O ocio nocturno convértese así nun dos últimos sectores en retomar a súa actividade e o fai cunha advertencia da Xunta de Galicia. A Administración Autonómica asegurou nos últimos días que haberá unha especial vigilancia en todos estes locais. Tengo los mismos gastos, el alquiler tengo que pagarlo, el alquiler no me lo condonan, tengo que pagar los impuestos, las tasas, las GAE, tengo que pagar todo y tengo que abrir. Es que ya no me es viable. Si me perdonan el alquiler, por lo menos aún no abriría, pero es que así tengo que abrir. Es que casi es lo mismo estar cerrado que abierto, ¿sabes? Entonces, por eso pido un SOS, una ayuda para que a los locales pequeños, que hay muchos locales, no es lo mismo una terraza de un bar que puede abrir, tener terraza, tener dentro, tener un horario, el horario es de aquella manera, le permite más tiempo y puede tener más gente, incluso poner música, y nosotros no podemos tener nada, estamos muy fastidiados. E aínda que todos teñamos que estar a partir desta fin de semana coa máscara posta nas discotecas, co sel hidroalcohólico ben cerca e gardando na medida do posible as distancias de seguridade, o certo é que despois de moitas falsas alarmas, este mércores chega por fin a nova normalidade a noite pontevedresa. O Concello de Vilagarcía quere buscar o acordo cos vendedores ambulantes descontentos coa reorganización do mercadiño. O colectivo está convocado a un encontro mañá ás 12:30 do mediodía para buscar alternativas viables para os que se instalan na zona de Alexandre Bóveda. Dende o goberno local insisten en que a reordenación veu derivada das normas de prevención da COVID-19 e ao mesmo tempo intentar non prexudicar a mobilidade das persoas e do tráfico. Recordemos que o sábado era o día marcado para a volta a actividade do mercado, pero finalmente moitos dos vendedores decidiron non montar en sinal de protesta pola reorganización decidida dende Rabella. O principal motivo de enfado dos vendedores foi a decisión do Executivo vilagarcián de manter o dobre sentido de circulación na rúa Alexandre Bóveda, que ven como unha trampa tanto para vendedores como para os clientes. Cambados reordenará o tráfico no centro da vila. A circulación de vehículos estará restringida en 5 rúas do conxunto histórico. Só poderán acceder residentes e servizos. Dende o Concello explican que é necesario para facilitar o día a día da veciñanza e dos negocios desas zonas e non desbotan ampliar a limitación a outros viais. Só os vehículos de residentes e servizos poderán circular polas rúas San Gregorio, Sevilla, Ourense, Infantas e Isabel II de Cambados. O Concello limitará durante o verán o acceso do tráfico a estas rúas do casco histórico. Estamos a falar xa de por sí de rúas estreitas que, como podedes comprobar, prácticamente non teñen espazos para aparcamento. Entón o que queremos é favorecer precisamente
unha convivencia máis tranquila para os residentes nestas rúas e tamén favorecer, digamos, un entorno no que os peóns podan estar moito máis tranquilos e evitar o risco de accidentes, de atropelos e de, bueno, en fin, de outro tipo de problemas que se poden producir. A sinalización instalarase a principios de xullo nas rúas afectadas. Ademais, o goberno local estudará a posibilidade de elaborar un censo de coches coa policía local para controlar o cumprimento da norma. Inicialmente o que vamos a colocar ese tipo de sinais, non? Daremos, digamos, unha certa marxen para ir adaptándose a este novo escenario e despois identificaremos de alguna maneira, a través do censo, do padrón de habitantes, non? E dos datos que teñamos, pois identificaremos unha serie de matrículas dos veciños para que a policía local pois as teña, saiba que digamos, que vehículos son os que corresponden cos residentes. As restricións estarán vixentes durante o verán, pero o Concello estuda mantelas no tempo. Tampouco desbota amplialas a outras zonas do centro cambadés. Pode ser que en algunhas destas rúas a medida se estenda máis alá do verán, non? E incluso cabe a posibilidade, hai algunha rúa máis aquí no centro que podría entrar dentro deste plan de humanización, non? E incluso, algunha plaza pequena tamén hai por aí. Esta medida súmase a outras postas en marcha polo Executivo para reordenar o tráfico do centro da vila. Outra que entrará en vigor a partires do 1 de xullo é a limitación de circular a máis de 30 km por hora en todo o casco urbano. O Partido Popular de Cambados solicita a convocatoria dun pleno extraordinario para abordar a nova lei do cambio climático. A formación retira a moción que presentara sobre esta cuestión e opta por esta vía para acurtar os prazos e buscar, aseguran, un acordo con toda a corporación. Critican ademais a xestión do goberno local, a que acusan de sectarismo tras a reunión que mantiveron o pasado venres co sector. Encontro que non foi convidada a oposición. Están amosando desde o goberno municipal que son completamente sectarios e unha falta de diálogo total. Aquí o único que está abrindo as portas, o único que está abrindo ao diálogo e o único que está consensuando é o Partido Popular, claramente. Volvemos a repetir, non retiramos a nosa moción e facemos unha conxunta entre todos. Queremos aportar e axudar, pero a alcaldesa e o equipo de goberno reaccionou despois de que o Partido Popular presentara a súa moción, fixera a roda de prensa, etc. Creo que somos os máis dialogantes de todos e os que máis queremos o consenso. Este encontro foi celebrado o pasado venres no Concello de Cambados. Segundo explicou a alcaldesa, Partido Socialista Somos Cambados convidaron a representantes do sector e os deputados socialistas no Congreso e no Parlamento, Guillermo Meijón e Julio Torrado, para trasladarlles as súas inquedanzas. Ambos manifestaron que o PSOE se compromete a estudar as alegacións e a garantir a estabilidade e a seguridade xurídica das empresas. O encontro rematou con polémica despois de que os voceiros de PP, BNG e Cambados Pode se presentaran na reunión. Segundo Fátima Abal, tratábase dun encontro privado o que non foran convocados. Pola súa banda, os representantes dos partidos da oposición reclamaron ao Executivo máis diálogo debido á importancia do tema a tratar. O proxecto de lei do cambio climático e o seu artigo 18 sobre as concesións de costas preocupa aos populares. Aseguran que non se renovarán as concesións das empresas situadas no litoral, algo que podería afectar unhas 20 empresas do municipio cambadés e a 1 milleiro de traballadores. Comisións Obreiras arrincou hoxe unha campaña contra o goberno da Deputación de Pontevedra. O sindicato denunciou esta mañá a represión sindical e a precariedade que están a sufrir os traballadores da Administración Provincial. Neste sentido, o secretario da organización pediu a Carmela Silva que se sente a negociar. Comisións Obreiras puso en marcha esta mañá unha campaña contra o goberno da Deputación de Pontevedra. A orixe deste conflicto está relacionada con dúas sentenzas que a institución provincial interpuso contra el. Na primeira, a Deputación acusaba a Pepe Piñeiro de estar detrás dunha serie de pintadas que apareceron en Tomiño e Moraña en relación co conflicto do Parque da Maquinaria. A segunda está relacionada cun comunicado de prensa que este sindicato enviou denunciando a falta de medidas adoptadas no Centro Príncipe Felipe durante a crise do coronavirus. Dúas sentenzas que demostran, segundo eles, a actitude represiva e ditatorial do goberno de Carmela Silva.
A nós isto nos parece moi grave, é dicir, nos parece que partidos que se din de esquerdas, partidos que din defender os traballadores, defender as relacións laborales e toda unha serie de parafernalia que sobre todo se lles escoita cando son as campañas electorales, dice un coño que ben defendido estaría eu por esta xente que dice tanto a favor dos traballadores, pero que despois teñen este tipo de prácticas totalmente represivas, totalmente autoritarias, totalmente dictatoriales. Represión sindical, desigualdade e precariedade laboral. Así define este sindicato a situación dos traballadores da Deputación. Un goberno progresista non pode, en función da relación laboral que teñan os traballadores, haber desigualdades en canto ao que o cobro do seu traballo. Un laboral eventual e un interino cobran menos que un funcionario. Isto só pasa en esta administración. En determinadas jefaturas de servicio están suplantando os funcionarios por comisarios políticos, co nombre de directores, coa intención de controlar absolutamente todo o que se fai e incluso eu creo que o que tratan de facer é adiestramiento político. Dende Comisións Obreiras tampouco entenden o camiño que está a tomar a Deputación en relación ao teletraballo e aseguran que mentres outras administracións tratan de fomentar a conciliación laboral, a institución provincial decide facer todo o contrario. Na línea contraria ao resto das administracións que están indo na línea de favorecer o teletraballo e de buscarlle solucións que, ademais, non están atentos porque non queren os decretos que van salindo. O decreto 2120 dice que se prorroga o teletraballo e vai a ser a base fundamental no resto das administracións. O Estado o que fai co teletraballo é que aquelas persoas que teñen que destinar tempo aos coidados, esas persoas poden destinar dos 5 días 4 poden facer teletraballo. Por lo tanto, é unha vergonza que vayamos en esta línea, non? A campaña que Comisións Obreiras puso en marcha esta mañá consistirá na colocación de 5 pancartas e máis de 5.000 cartéis como estes en toda a provincia. Unha movilización que, segundo o sindicato, se prolongará ata que Carmela Silva decida sentarse a dialogar. O Concello de Pontevedra pon a disposición do Sergas a Casa da Cultura de Ponte Sampaio. O Goberno Municipal mostra así o seu apoio á veciñanza e pide o regreso inmediato do médico ao consultorio. Coa crise do coronavirus, o Sergas pechou as portas deste centro por falta de espazo, algo que levantou o malestar de todos os veciños desta parroquia, que teñen que desplazarse ata o centro da cidade para acudir ao médico. Todos eles levan meses pedindo o regreso do facultativo e denuncian que a situación é insostible. Ante estes feitos, o Concello de Pontevedra ofreceu hoxe como solución provisional a Casa da Cultura para retomar o servizo facultativo, unha medida que resolvería a falta de espazo que, segundo o Sergas, hai neste consultorio médico. Os novos pantaláns para bateiros de Cabo de Cruz estarán xa operativos a partires de agosto. Así o anunciou a conselleira do Mar, Rosa Quintana, que esta mañá visitaba o peirao crucense para supervisar a marcha dos traballos. A actuación, unha das máis modernas en materia portuaria das que actualmente executa o ente autonómico, conta cun orzamento duns 5 millóns de euros. Acompañada da presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, e técnicos da UTE que representa as 3 empresas que executan as obras, a titular de Mar, Rosa Quintana, visitaba esta mañá o peirao de Cabo de Cruz. Alí puido coñecer de primeira man a marcha dos traballos que esta mesma semana encaran a súa fase final, coa instalación dos 3 últimos módulos do pantalán. A actuación cun orzamento total duns 5 millóns de euros permitirá habilitar unhas 100 prazas de amarre para a flota de acuicultura, con esloras comprendidas entre os 14 e os 22 metros. Eu espero que a partir de agosto que xa poñamos todas as plazas a disposición de todo o sector, pois todos poidan vivir un pouco máis cómodos, que é o que pretendemos con este tipo de instalacións, que durman tranquilos porque os temporales non lle van a afectar, os seus barcos van a estar seguros e tamén cando chegan de traballar nunha batea, pois poden facer o traballo dunha forma máis cómoda e máis segura.
A visita da conselleira do Mar á comarca continuou posteriormente en Porto do Son. Alí tivo un encontro co colectivo de redeiras, ás que lle trasladou a posibilidade de poder acollerse a unha liña de axudas habilitada pola Xunta, pola reducción nos seus ingresos como consecuencia da alerta sanitaria pola COVID-19. Tamén tiña previsto manter unha reunión no Concello co alcalde Luís Soujo para avanzar nos prazos de inicio das obras do ambicioso proxecto de remodelación da fachada marítima da localidade. Aí lles vamos a comunicar que xa se está tramitando unha orden de axudas para poderlles compensar as dificultades que tuveron durante o estado da pandemia. Estáse tramitando xa a orden e eu espero a ver se a próxima semana pode estar xa publicada. E despois xa vamos a ter tamén unha reunión técnica no Concello para empezar a diseñar cando se vai a dar comenzo á obra da reforma da fachada marítima de todo o Porto. Extraballadores da empresa Docen no polígono Cambades de Sete Pías denuncian impagos por parte da compañía. Explican que hai máis de 2 meses despediron a preto dunha vintena de empregados e na actualidade lles seguen a debedar ao redor de 2 nóminas a cada un. Denuncian que a dirección da empresa decidiu non recibilos, por iso comezan as movilizacións para reclamar os seus cartos. Un grupo de extraballadores de Docen do polígono de Sete Pías en Cambados non parará as súas reclamacións ata conseguir que a empresa lles pague os cartos que lles adebeda. Foron despedidos hai máis de 2 meses, pero a día de hoxe aínda teñen cobros pendentes. O motivo que non había polo, que non tiña cartos para polo. E botáronos fora a 20 personas, quedaron os 5, os que había aí, 10 ou así. E non nos ha pagado. Estamos chamando por teléfono, e dinos jueves, e así seguido. E non cobramos, e din que non ten cartos, pero el si ten cartos porque sabemos todos que ten cartos. Parece ver, acaba de chegar un camión de polos e ten que ter cartos, e queremos cobrar. Agora son eles os que comezan a acumular débedas. Denuncian que a dirección da empresa non os recibe, por iso decidiron empezar a mobilizarse. Que non temos cartos, estivemos a traballar era para cobrar, non era para vir a traballarle para ir gratis. Porque el di que non ten cartos, pero ten 5 coches de Lugo, ten 2 motos, ten un piso e vive como un rei. Anda por aí seguido na moto e paseando e tomando copas. Esta situación é a pinga que colma o vaso, pero aseguran que as condicións de traballo xa non eran as máis axeitadas. Tamén se repetían os problemas nos pagos os empregados. Queremos vir polas boas e non nos fan caso. E como a mí, moita xente, os mesmos que están traballando, cando nos empezamos de novo, paráronse aquí, estiveron aquí 3 horas para que o jefe lle pagara, porque non pagaba. Entonces parece ser que este mes que lle pagou media nómina, co resto que non lle pagou. Pero bueno, non paga porque non quere, que cartos ten. Polo de momento anuncian que manterán as movilizacións e non desbotan levar a empresa aos tribunais para conseguir cobrar as contías que teñen pendentes. Dimite en bloque a directiva da Asociación de Veciños de Vilaxoán. O presidente Juan José Outes e o seu equipo mantiveron onte un encontro no que decidiron deixar os seus cargos. Explican que a decisión foi tomada por motivos persoais. A asociación estaba a perder apoios nos últimos tempos despois da creación dunha plataforma alternativa que conseguiu atraer a moitos dos veciños da contorna. Os candidatos do PSDG-PSOE achegáronse esta mañá ás instalacións da protectora Os Palleiros en Pontevedra. Na visita, os socialistas comprometéronse a modificar a Lei de Protección e Benestar dos Animais de Compañía de Galicia para endurecer as sancións por maltrato ou abandono. No noso proxecto socialista levamos unha modificación la Lei de Benestar Animal, a Lei 4/2017, que prevé, entre outras cousas, a nosa intención é endurecer as sancións, tanto por abandono como por maltrato animal, e así como adaptalos un pouco máis, unha adaptación da lei ás necesidades que xorden actualmente cos animais. Tamén temos pensado facer plans de coordinación cos concellos en materia de refuxios, de protección animal, de adopción de animais abandonados, dando incluso bonificacións fiscais aos concellos que estén máis activos e que podan configurar coordinarse coa Xunta, non? Os socialistas queren tamén levar a cabo campañas de sensibilización tanto no ámbito educativo como da poboación en xeral. O obxectivo foi aumentar as adopcións e incidir na importancia da esterilización. Ademais, o PSDG aposta tamén por poñer en marcha plans de protección das especies protegidas de Galicia, sempre tendo en conta a colaboración das distintas administracións. Na visita aos Palleiros, Paloma Castro estivo acompañada dos candidatos á Xunta Rafael Cotelo e Manuel Oureiro, así como tamén do tenente de alcalde de Pontevedra, Tino Fernández, e o concelleiro de Desenvolvemento Sostible, Iván Puentes.
O Concello de Noia ha informado un corte no suministro de auga previsto para mañá martes 30 de xuño por mor do desenvolvemento das obras de adecuación da fachada marítima. Será a partir das 8:30 da mañá e afectará aos núcleos do Campo de Noia, Bergondo, Obre, Sobreviñas, Argalo, Chaínza e a Rúa do Forno. As obras darán continuidade ás xa realizadas hai varias semanas. Mañá os traballos consistirán na conexión da nova tubaxe coa rede actual. Dende o Goberno Municipal adiantan desculpas polas molestias que estas obras poidan causar, agardando que o servizo de suministro de auga poida estar restablecido o máis axiña posible na propia mañá do martes. Un total de 24 espectáculos de diferente formato integran o grosso do programa da Fiestra da Cultura de Ribeira para este verán. As actividades que se celebrarán cada venres e sábado dos meses de xullo e agosto incluirán concertos, circo da rúa, maxia contacontos e outras opcións. A inauguración esta pasada fin de semana da exposición de gravados Relatos da Costa da Morte de Manuel Ayaso abría as actividades programadas polo Concello para este verán, dentro da Fiestra da Cultura. Segundo explicou a propia edil de Cultura Mariola San Pedro, celebraránse eventos de pequeno e mediano formato, seguindo cos exhaustivos protocolos de seguridade. Todos os protocolos están preparados para que se sean seguros, están preparados seguindo esas recomendacións sanitarias establecidas nos protocolos tanto autonómicos como estatais, nos que aplicaremos os límites de aforo en cada unha delas, colocaránse vallas, colocaránse sempre cadeiras, pedimos que o público se comporte, que haxa esa sensación de seguridade, non? Que a xente este sentada, as sillas por suposto estarán separadas con esa distancia oportuna. Pedimos a todo o mundo que nunca se olvide traer a mascarilla, trataremos de ter unha ou dúas por se hai algún despistado que aínda se lle esquece na casa. Trataremos tamén de que haya esos xeles para que a xente poida lavar as mans e traten de tocar as sillas o mínimo posible, aínda que as sillas estarán desinfectadas antes e despois de cada sesión. Entre as actividades máis destacadas figuran tamén os concertos dos Dixi Kings, de Gramola Yeye ou as Tanxugueiras, que continúan coa xira Contrapunto. Tamén haberá espectáculos para os máis cativos, co Circo Chosco, Don Gelati, os contos de Pablísimo, Superhéroe de Fran Rey ou a gala Circando, entre outros. A Festa da Dorna de Ribeira, unha das celebracións máis emblemáticas da comarca, tamén se rende a Covid-19. A Asamblea de Peñas acordou esta fin de semana cancelar a presente edición debido á situación actual provocada pola pandemia. Finalmente optouse tamén por cancelar as actividades programadas que ían ser retransmitidas vía streaming e non presencial, debido á situación actual na que se produciron rebrotes na zona e as aglomeracións rexistradas nas últimas noites da fin de semana. Por último, na xuntanza acordouse tamén que a Copada Real e Ilustre que se entrega a peña gañadora dos diferentes concursos que se organizan luza este ano no Hospital da Barbanza como símbolo de agradecemento e incansable labor de todo o persoal, dende a limpeza, a seguridade ou os médicos. Hoxe despedímonos con música. Onte o Grove acolleu a presentación do disco Zaquín do grupo Gancho Sánchez. Fixérono cun concerto en acústico que se puido seguir en directo a través da canle de YouTube da formación. Con eles despedímonos, voltamos mañá con máis actualidade aquí nas Novas do Día. Que pasen boa noite, deica mañá. Recordan as noites que xoga
medos lonxanos